Ola a todos e todas, benvidos ao segundo episodio do noso podcast feito polo alumnado de San Rafael. Eu son Rubén e hoxe acompañareivos a escoitar cousas moi interesantes que prepararon os nosos compañeiros e compañeiras. Comezamos! Ola, son Yanida e hoxe vou falarvos de hixiene bucal. Contareivos por que é importante limpar os dentes, como o fago eu, e dareivos algún consello para ter un sorriso sano. O primeiro que debedes de facer é cambiar de cepillo cada 3 meses ou de cando en vez cando estedes enfermos. Facer movementos circulares para lavar ben os dentes e sobre todo darlle moi ben pola zona das encías. E tamén cepillar moi ben a lingua. É moi importante ter unha moi boa hixiene bucal, porque así podes ter un sorriso fermoso e unha boca ben limpa. Un consello que vos dou é que os cepilledes os dentes 2 ou 3 veces ao día. Moi boa información. Un sorriso bonito comeza cun cepillado a diario. Gracias por lembrárnoslo, Yanira. Ola, chámame Valery. Nesta cidade está a facerse moitas obras. Por exemplo, as que serán edificios son o barrio do Cura, a obra de Hernán Cortés, as obras de Navia. Tamén temos a obra do túnel da Porta do Sol. Tamén no Porto de Vigo están a facer as melloras e cambiando os amarres para os cruceiros. Hai dous obras que están paradas, que son as da calle Hernán Cortés e a da Porta do Sol. O resto están facéndose a bo ritmo. E para o próximo mes empezará a obra da Avenida de Madrid, que empezará o 5 de maio. Interesante ver como cambia a cidade. Seguro que moitos dos que nos escoitan tamén teñen algo que dicir sobre estas obras. Ola, son Samuel e hoxe vou falar sobre que non todos os cans poden vivir nun piso, porque dependendo do can que teñan necesita máis espacio que outros. En xeral é mellor telos nunha casa con terreno porque así poden correr e non te destrozan a casa. Hai cans que están feitos para vivir dentro da casa, porque son pequenos e non son máis cuidados que outros cans. Por exemplo, os cans pequenos como o Chihuahua, el perro salchicha, estes si poden vivir nun piso porque son pequenos, en teoría non deberían destrozarte nada. Sin embargo, un dálmata podería vivir nun piso, pero hai que ter seu propio cuarto por si te destroza. Logo outros cans como os gran daneses son moi grandes para un piso, mellor que vivan nunha casa con terreno. Os animais son unha responsabilidade. Está ben coñecer as razas e como coidalas. Moi boa sección, Samuel. Hola, soy Angelo y he traído algunas recomendaciones de películas que me gustaron mucho. La primera película es Cobra, 1986. Es de acción y es de un policía que tiene que proteger a una chica. Es de una banda muy peligrosa. La segunda película es Comando 1985. Es de acción, trata de un hombre militar retirado y unos vecinos capturan a su hijo y él tiene que rescatarlo. La tercera película es Alto Hombre y Madre Dispara, 1992. Es de acción y comedia. Trata de un policía que está con su madre investigando a unos comerciantes de armas. Xa estou anotando títulos. Que ben virán estas recomendacións para unha tarde de sofá e manta. Hola, soy Adrián y voy a hablar de los coches. Hay más de 150 marcas de coches, cada una con su logotipo e historia. A mí la que más me gusta es la de Koenigsegg, una marca de coche que se creó en un hangar militar y que es la marca más potente de la historia, con mucho poder bajo los capós de estas bestias.
llamadas Koenigsegg o Escuadrón Fantasma. Uno de los Koenigsegg más queridos es el Regera. Os recomiendo saber mucho de esta historia automovilística. Moitas grazas, Adrián, por pasar por aquí. Encantounos saber un pouquiño máis dos teus intereses automobilísticos. Ola, son Gema e vou falarvos sobre os meus deportes favoritos. Se practico algún e tamén de algúns eventos deportivos actuais. Os meus deportes favoritos son o voleibol e a natación, xa que parecenme moi dinámicos e entretidos, e ademais axudan a manteñerse en forma. Fai 2 anos xogaba voleibol nun equipo local do meu pobo, e hoxe en día vou correr e nadar os fins de semana. En canto a eventos deportivos actuais, estou seguindo a Champions League de fútbol, que está nunha fase emocionante, e tamén o Campeonato Mundial de Natación, onde participan os mellores nadadores do mundo. Sempre está ben falar de deporte, tanto para os que practican como para os que o seguen dende casa. Grazas por compartir. E ata aquí o segundo episodio do noso podcast de San Rafael. Grazas por escoitarnos e esperamos que vos gustase moito o que compartimos. Ata a próxima!